A festa do Botelo é un día antes que o ano pasado e cando é así, pois ou anunciamos a unha semana vista Unha ou fin de semana, un día. Claro. Unha fin de semana, unha semana claro, completa. Unha semana, Unha semana si non a completa. xente non se igual non se entera, non? Si esperamos o mércores que ven. Pois nada, como vos digo, o que vos traemos hoxe é esa 24 edición da Festa do Botelo, que ven cargada de moitas actividades e de moitas propostas que levamos xa case un ano preparando. A imaxe desta festa será este ano a imaxe da boteleira, que como ben dixestes nada máis ver o cartel é unha obra de Lola do Porto, que a verdade eu creo que quedou como moi colorida e é como capta moi ben o que é o botelo, no? E esa persoa que era encargada de encher o botelo, porque non todo o mundo podía encher o botelo, porque si o estómago se rompía, tiña que ser unha persoa que tivese pericia e que estivese acostumado. Pois iso é o que intentamos transmitir con este cartel: tradición e coidado, no? E excelencia, que é o que rodea a esta nosa festa do botelo. Non modificamos moito, nin variamos moito o que é o cartel de actividades, porque cando algo funciona, para que modificalo? E as novidades deixámolas para o ano que ven, que toca a 25 edición, e polo tanto aí sí que haberá algunha novidade. Xa estamos dándolle voltas, porque esa festa ten que ser aínda máis rachada do que xa é a festa do Botelo e polo tanto xa estamos preparándoa, pero esa xa nos tocará presentala outro ano. Empezamos e arrancamos xa o xoves 8 coa ruta de pinchos do Botelo, por iso a premura en presentar a festa. De iso xa vos falarán a semana que ven pois a Concelleira de Promoción Económica e Turismo, Alba, e a Eva, que son as dúas, bueno, a institución que está tamén apoiando a ruta de pinchos pero temos para poder comezar a festa temos que vender as entradas, esas 1150 entradas tan solicitadas nos últimos anos. Será o sábado 10, ás 9 da mañá abriremos as portas para a venda de entradas e, como sempre, a xente se vai poñer a cola e como se prevé que o mellor poida facer frío ou chover incluso, en algún momento da noite abriremos o teatro. Cando vexamos que a cola xa é considerable, abriremos o teatro para que a espera sexa como máis confortable. Non podemos dicirvos agora, porque moita xente di: "Pero dicide a que hora ides abrir a porta". Pois non o sabemos. Cando empece a haber un número considerable nesa cola, abriremos, porque se están dúas persoas ás 2 da mañá, pois non a imos abrir. Recordovos que o ano pasado ás 10 xa había xente, non o sei, eu lóxicamente dende o Concello iso non podemos controlalo nin impedirlle a ninguén que se poña a facer cola a esa hora, pero bueno, a ver como vai este ano. Eu supoño que ben. Ese mesmo sábado. Pero a que prezo sería? Ah, efectivamente. Temos un pequeno incremento, o botelo redondea a 30 euros, porque está todo polas nubes e o prezo público ten que ter un importe e polo tanto o prezo público nos dá a 30 euros, que non debemos baixalo de 30 euros, ese pequeno incremento, pero mantemos a mesma calidade e o mesmo número de entradas. Ese mesmo sábado día 10 teremos as 8 da tarde o concerto do Botelo, que neste caso será un concerto do Orfeón Valdeorrés, e é como se dixéramos o día que se abre. Xa para a festa. A Ruta do Pincho será como unha prefesta, pero o programa, a festa de actividades culturais empeza ese día. O mércores 14, en colaboración co Cine Club Groucho Marx, teremos a peli do Botelo, que sabedes que sempre ten temática gastronómica. Neste caso, a película elixida é Mi postre favorito. O xoves teremos a inauguración de unha exposición en colaboración coa Fundación en a Sala Banca sobre Mingote. O título da exposición é O enxeño de Antonio Mingote e será ás 8 da tarde na Sala Banca. Perdón, que vos dixen o xoves si é o venres. Dixen vos porque inicialmente a tiñamos para o xoves, pero finalmente a puxemos o venres ás 8. E ese mesmo día ás 9 da tarde teremos un teatro, que sempre no Botelo sempre temos teatro, unha das maiores producións teatrais que tivemos o ano pasado a través da rede de teatros e auditorios, e será a obra de Ibuprofeno Teatro, Reconversión. Ademais é unha obra que nola pediron moito, pero eu quería que fose a obra de teatro do Botelo, porque ten un comezo como moi festeiro e por iso a queríamos para ese día. E xa o día grande, ese sábado 12, 17, perdón, comenzaremos ás 12, que se me foron aí as horas e a data, co pregón da Festa do Botelo. Este ano o pregoeiro será Luis Padín, sumiller, unha persoa moi, moi, moi comprometida non só co Botelo, sino tamén con Valdeorras e os seus viños, e pois xa na recta final da súa carreira queríamos que aínda en activo pois estivese como embaixador de esa Festa ao Botelo en Coruña, porque leva xa varios anos organizándoa da man de José Ángel, que tamén foi pregoeiro do Botelo, e polo tanto queríamos iso, non queríamos deixalo marchar sin que fose o pregoeiro da Festa ao Botelo. E a mención de honra deste ano tamén será para Rosa, teño que ver os apelidos porque se vos digo Rosa Alonso Fernández seguro que non sabedes quen é, pero se vos digo Rosa a do Buraco non vai haber dúbida. Rosa leva moitos anos sendo tamén moi embaixadora dos cantos de taberna, porque todos os sábados do Botelo moita xente remata esa festa ali no seu establecemento. Ela tamén está na recta final bueno, da súa etapa laboral e polo tanto queríamos este ano bueno, darlle esa mención de honra a ela. Esperemos que o que colla o establecemento siga con eses estándares de calidade. E xa o prato forte de ese día será o xantar popular, que reunirá a 1.350 persoas, 1.150 bueno, chamémoslle afortunados e agraciados por poder conseguir esas entradas, e 150 convidados que nos acompañarán xunto cos cantos de taberna ese día ata no, ben entrada a tarde. Despois, como todos os anos, e esta creo que é a 10ª edición dos cantos de taberna, a partir das 7 na zona do casco antigo e o malecón estarán dende as 7 da tarde ata as 10, eso en horario oficial. Despois cada quen que faga e que continúe a festa ata onde o corpo lle dea, e remataremos con ese programa de actividades o domingo, día 18, ás 8 da tarde, tamén no Teatro Lauro Olmo, con outro valdeorrés a quen nos queremos render homenaxe. este ano na Festa do Botelo, que é Magín Blanco, con unha proposta moi cercana, porque o que fixo o Magín leva xa 2 anos traducindo moitas das súas letras cando el era componente de La Rosa, e non conseguiu traer a La Rosa a todo o grupo de La Rosa, pero está acompañado de músicos de gran calidade, e quixemos nesta edición, quizáis unha das máis valdeorresas de toda a Festa do Botelo, telo a el poñendo o broche final ou a guinda do pastel nesta 24 edición da Festa do Botelo, do Barco, porque sabedes que a Festa do Botelo ten tres, como se dixéramos, tres días, non? A Festa do Barco, a Festa de Coruña e a Festa de Vigo. A Festa de Coruña xa está confirmada para o día 7 de febreiro. A de Vigo, o hotel aínda non nos confirmou data, pero se prevé tamén que sexa a principios de marzo como todos os anos. E pola miña parte, se non tedes preguntas, xa estaría. Tino? A ver, eu pouco me queda por decir, porque todo o que é o programa, que é extensísimo, acaba de comentalo Marga, pero sí que este ano eu creo que temos aí dúas patas moi importantes dun banco. Por un lado, un produto de altísima calidad que ademais xa puxo a Valdeorras no mapa gastronómico a nivel nacional, como é o Botelo. Despois de 24 edicións, eu creo que xa pouca xente en España, polo menos en Galicia, pouca xente xa non pode decir que non conoce ou non sabe de que vai isto do Botelo, e ademais este ano lle engadimos ao maior experto que temos en Galicia en tema de viños, como é o autor da Guía de Viños de Galicia, que é Luis Padín. Pois que máis podemos pedir? E ademais, encima, estando como está o Godello ahora mismo a nivel non só nacional, senón internacional. Polo tanto, pois eu creo que dous produtos de excelencia como é o Godello e como é o Botelo, que se xuntan e se dan a man neste 17 de xaneiro. Así que felicitarnos, felicitar a concelleira, lógicamente, por un programa tan excelso, e pediría a xente que disfrute, porque, bueno, tampouco hai que pedirlle moito, porque a xente eu creo que Eu creo sale, disfruta, todo o mundo xa ese día disfruta con Coa venda de entradas xa disfruta, porque moita xente nos di: "Nin se che ocurra poñelas a vender en billeteiras electrónicas nin nada polo estilo", porque ese día, repetímolo sempre, é un día xa de festa. Os establecementos que de ocio nocturno ese día fan un negocio que xa está á altura bueno, de días como a noite de fin de ano ou así. E despois, a xente que dá cafés e churros di que ese día é un dos mellores tamén bueno, para quentar e para amenizar todas esas horas de espera, ¿no? Durante, bueno, moitos 5, 6, 7 horiñas hasta que abrimos as portas para vender as entradas. Con relación a Padín, teño que dicir que xa leva 15 días dicindo: "A ver, Marga, cando presenta esa festa, que quero empezar a chulearme", as súas palabras textuais, ¿no? Entón, antes da rolda de prensa, acabo de mandarlle unha mensaxe dicindo: "Nunha horiña xa te podes chulear", porque está moi emocionado e moi ilusionado con este pregón. Así que nada, nos encantados da vida, porque o currículum de Padín, a verdade, que é tan extenso que teríamos que estar aquí. Non hai máis que entrar na súa páxina web, ver todos os eventos os que asiste e que organiza, e despois, como dicía Tino, no? A calidade da súa guía, que é xa unha das de referencia a nivel non só galego, sino nacional internacional, e internacional tamén. A verdade que é un luxo e que ademais con outras veces nos ten custado máis que nos admitan ser pregoeiros, sobre todo o Botelo, cando e incluso pagando. El no, el ven con todo o cariño do mundo e ademais tardou creo que 2 segundos en dicir que sí. Así que nada, moitísimas grazas tamén, por suposto, a Rosa, porque quedou un pouco abrumada cando lle demos a noticia, no? Ela dicía: "Pero por que a min, no?" Por que non? Así que nada, xa vos digo, esta é unha festa que é moi particular porque é nosa dende o cabo ao rabo. Esquecime antes de dicirvos que este ano para o que é a presentación da Gala do Botelo temos a actriz Iria Piñeiro e o músico, bueno, e tamén é unha persoa como moi disciplinar, moi multidisciplinar, pero Davide González está en reconversión, é recunca, tamén para a presentación desa gala do pregón. Imos romper un pouco os hábitos anteriores. A mí me gusta que a xente cando veña aos eventos sempre se leve sorpresa ou algunha sorpresa e eu creo que vai funcionar moi ben. E nada, xa con unas ganas e unhas ansias de ponernos xa para a 25 edición, como vos dicía. Non sei que quería dicir. No, quería engadir unha cousiña, bueno, dúas cousiñas máis con respecto a Luis Padín. A todos vos consta e a nós tamén, e eu particularmente que o conozco desde fai moitísimos anos, a querencia que ten Padín por Valdeorras, que eso tamén é de agradecer, porque, oye, el é un embaixador dos viños de Galicia, pero eu sei que Valdeorras que lle tira moito. E logo un detalle, que cando xurdiu o Botelo, todos recordades que xurdía coa idea de convertilo nun produto barquense, non só nun produto de un día a unha hora no pabellón para que disfrutemos, senón que sea un produto que toda a hostelería o poida aproveitar e disfrutar. E nos consta xa que hai algún local por aí que desde o mes de novembro xa ten Outubro. Outubro. Hai locais que dende outubro están completos. Eu creo que quedan moi poucas prazas para poder vir a degustar o botelo, polo menos esa fin de semana. Creo que quedan moi poucos restaurantes que para que plaza, sí. Sí, que irán colgar o cartel de completo. Outro dato, establecementos de hotéis Ah, sí, pensións, plazas plazas hoteleiras, perdón, que digo hosteleiros, e non, a finais de mediados, finais de outubro, chamei a un establecemento para pechar unha habitación para o pregoeiro e xa non tiña habitacións. Xa estaban completos. Me comentaban algúns que xa os que veñen xa deixan a data reservada para o ano seguinte, porque senón isto é imposible durante esa fin de semana. Entón, nada, a nosa festa non é unha festa multitudinaria, pero é unha festa de calidade, iso é o que nos vendemos, excelencia e calidade, e polo tanto, pois, o que queira vir a vivila ten que espabilar e ten que collelo con tempo, porque o botelo é así. Preguntas?